Antes de comenzar o pleno, quero desculpar ao señor Sartajes e ao señor Viñas por parte do Grupo Municipal Socialista que por temas personales non poden asistir hoxe a este pleno. Por outro lado, quero tamén darlle a benvida e a enhoraboa a María Landín, que vai a ser a secretaria xeral do Concello accidentalmente hasta que se cubra a plaza definitivamente por xubilación do secretario anterior. Moitas gracias e moita sorte, señora Landín, nestes... Está de vacacións, señor alcalde. Sí, pero el señor me está corrigiendo el señor interventor porque el secretario general del Concello está de vacaciones, pero el 15 de mayo se jubila oficialmente y viene solamente a despedirse de nosotros y por lo tanto ya no va a cubrir ningún pleno ni ningún curso más. Entonces yo tengo la obligación como alcalde de hacerlo público en este primer pleno de la señora Landín. Y ya hice la despedida, ya hicimos la despedida a todos los portavoces de la oposición y yo también como alcalde del señor Ángel Luis López Pita. Ángel Luis López Pita, me dice el señor interventor. Y ya está. Vale, muchas gracias y pasamos entonces al primer punto, que es aprobación. Se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o 30 de marzo de 2026. Alguna cousa que dicir da acta? Vale, vamos á votación. Está a votación en curso. Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade. Pasamos á parte dispositiva. Punto 2, proposta da Alcaldía de aprobación inicial da modificación puntual número 17 do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Sanxenxo no entorno das rúas Fuensanta Rodríguez, Fonte de Ramos, Artesáns, Domingo de Ledo e Carlos Casas. Ten a palabra a señora secretaria. A Comisión Informativa de Urbanismo, na sesión extraordinaria celebrada o 21 de abril de 2026, dictaminou favorablemente a proposta da alcaldía seguinte. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación puntual número 17 do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Sanxenxo. Segundo, someter o documento aprobado inicialmente a información pública durante un prazo de 2 meses mediante anuncio que se publicará no Diario Oficial de Galicia en un dos xornais de maior difusión na provincia. Terceiro, suspender o outorgamento de licencias de edificación, demolición e parcelación naqueles ámbitos do territorio obxecto de planeamento cusas novas determinacións supoñan a modificación da ordenación urbanística vixente identificados no resumo executivo que acompaña ao documento aprobado inicialmente. A duración máxima da suspensión será de 2 meses a contar dende a aprobación inicial, extinguíndose en todo caso coa aprobación definitiva do novo plan. Cuarto, solicitar ás administracións públicas competentes os informes sectoriais preceptivos. Moitas gracias, señora secretaria. Bueno, o outro día só explicaré na comisión. Esta é unha modificación puntual que estamos facendo do plan na zona aquí de... Bueno, Sanxenxo, desgraciadamente, non ten casco histórico como si, pero si é verdade que a zona esta máis, digamos, máis antiga que temos aquí detrás do Concello, nas rúas que antes comentei. Entonces, vemos ben, cando fora no plan xeral do ano 2003, eu creo que aquilo había que haberlo corrixido xa, e o que fixemos foi facer unha modificación, estamos a levar a cabo, para reordenar toda esa zona e incluir nese ámbito unha zona que hai ali un pino grande para que se den conta lá onde está o parking de Froiz, bueno, que é do Concello, pero que é unha concesión aos de Froiz, pois ordenar toda esa zona de aí. Esta é a aprobación inicial e non temos moitas máis cousas que explicar. Entón, dou a palabra primeiro ao señor Fernández, aí está, González Fernández, sempre me equivoco. González Fernández, sí. Bos días a todas e a todos. Primeiro, como ben dixo o presidente alcalde, disculpar ao señor Sartajes e ao señor Viñas. O señor Sartajes, pois, líbrase, mentre non entra a lei galega, da palanquinería que quere implementar, non? É dicir, non habrá problemas en Galicia, o señor Sartajes ten que cubrir outras baixas, outro tipo de baixas, e, bueno, gracias ao señor Rueda, isto vais a acabar porque os palanquíns van a traballar. E no caso de Viñas, pois, mira, sanidade pública, aproveitar, el creo que vai a sanidade pública, e iso é o que debemos defender todo. Nada, si este plan puntual está con informes favorables, pareceme moi ben. O Pino non é do Concello, de momento. Pero vai non ser. Vai non ser, non? Vale, gracias. Con esta vai a ustedes. Sí, algo que dicir, señor Otero. Cando queira.
Nada, indudablemente nos compartimos a necesidade de conservar os elementos que teñen valor patrimonial. Vemos que todos os informes son favorables. O único que votamos un pouco en conta que isto xa no ano 23 truxese a pleno estuvo paralizado durante un tempo as concesións das licencias. 2 anos e pico despois comenzamos o trámite inicial. Compartimos o fondo, pero non a forma de levar isto a cabo. Tanto, estamos de acordo. Gracias. Moitas gracias. Xa me gustaría que todo fora como un reloj, pero desgraciadamente non é así. Entón, vexo que podemos ir á votación porque non é un... Moi ben. Pois pasamos á votación do punto, entonces, número 2, que é a proposta da Alcaldía de aprobación inicial da modificación puntual número 17 do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Sanxenxo no entorno das rúas Fuensanta Rodríguez, Fonte de Ramos, Artesáns, Domingo Adeledo e Carlos Casas. Temos a votación en marcha. Queda aprobada por unanimidade. Moitísimas gracias. Pasamos ao punto 3, proposta da Alcaldía de designación de representantes do Concello na Mesa Local de Comercio. Ten a palabra a señora secretaria. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, en sesión de 21 de abril de 2026, dictaminou favorablemente a seguinte proposta. Primeiro, designar como representantes do Concello de Sanxenxo na Mesa Local de Comercio a Telmo Martín González, Óscar Villar Sartajes, Juan Antonio de Zautero, María Paz Lago Martínez e Octavio González Fernández, deixándose en efecto a designación anterior de representantes na Mesa Local de Comercio. Segundo, notificar este acordo aos interesados para os efectos oportunos. Moi ben, moitas gracias, señora secretaria. Entonces, isto... Sí, quere dicir algo? Sí, señor González. Felicitar pola súa incorporación e moita sorte a señora María no seu novo posto puntual. Vamos a ver, sí, estamos, como non vamos a estar na mesa de comercio? Deberíamos estar na mesa de Inso, na mesa de turismo, na mesa de terra, porque así os veciños quixeron que nós tuveramos representación. Cérransenos as portas, gracias ao señor alcalde, cérransenos as portas nas outras tres, na de comercio non, porque non debe dar cartos. Pero, bueno, vamos a dicirle aos comerciantes que vamos a estar con eles, as peixeiras, tanto de Portonovo, tanto a peixería como de Portonovo, pescado, verduras e todo de Portonovo con Sanxenxo, queixáronse aquí na última reunión, non están tendo o apoio necesario, hai que estar con eles, hai que reunirse, estamos de acordo coas propostas tanto do 1 de maio, Día da Nai, Día do Pai, Navidades, todo o que sea axudar, botar unha man. Fixemos unha campaña nós tamén a nivel galego, a nivel nacional, de máis produto local, máis galego, tuvo repercusión, todo o noso apoio ao comercio local, recalcar que non deberíamos estar fora das outras administracións locais. Moitas gracias. Señor Otero. Sí, bueno, nos indudablemente estamos de acordo porque isto foi o pacto do 2023 e nos cumplimos. Non como pasou que fixeron vostedes coa mancomunidade, que valéndose de triquiñolas legales se quitaron a un da oposición da mancomunidade. Entonces, nós sí cumprimos cos pactos. E isto, vostede en principio tampouco quería que estuéramos na mesa de comercio e aquí nos opuxemos e chegamos a un acordo que fora o representante do BNG na mesa de comercio. Entonces, indudablemente, o patado vai á mesa. Estamos de acordo, pero que quede constancia de que sí nos cumplimos. Gracias. Moitas gracias. Ben, é respetable todo o que dixeron, pero teño que volver, porque incide sempre usted no tema da mancomunidade, para que se enteren os veciños. Eu creo que os veciños de Sanxenxo, usted non lles explicou de que hoxe a mancomunidade do Salnés está gobernada polo Partido Popular por culpa do Bloque. O Bloque o Bloque, cando se formou nesta última corporación da mancomunidade do Salnés, tiña un pacto con vostedes e tiña que votarlle a favor a ustedes, e non lle votou. Astúvose na votación e, polo tanto, usted cedeu, usted dimiteu como miembro da Mancomunidade do Salnés para darlle, digamos, os 2 anos seguintes ao BNG. O BNG fallou e usted da Mancomunidade. Nos acollemos e non nos pareceu ben que o BNG, se o BNG non lle fallara a ustedes, nós non facíamos ese cambio. Polo tanto, non nos pareceu ben que o Partido Socialista lle cedera o puesto
ao BNG e depois o BNG na Mancomunidade, na toma de cando se inicia o tema da corporación da Mancomunidade, pois non lle apoiou a vostedes nunca lle explicou aos veciños. Eso foi así, claramente, están as actas aí para velo. Vostedes perderon un representante porque vostedes quixeron, non o tiñan que haber feito, tiñan que haber estudiado antes o asunto. Por tanto, nós fixemos o correcto, como farían vostedes se estuveran gobernando aquí. Bueno, para non entrar máis, vamos a pasar á votación do punto da mesa de comercio. Está a votación en marcha. Está en marcha. Moi ben, queda aprobada por unanimidade. Moitísimas gracias. Pasamos ao punto número 4. Proposta da Alcaldía de aprobación do expediente de crédito extraordinario número 1/2026 para o desenrolo da segunda fase do proxecto de gasto novo mercado de abastos na vila de Sanxenxo. Ten a palabra a señora secretaria. A Comisión Informativa de Contas, Asuntos Económicos e Patrimonio, en sesión de 21 de abril de 2026, ditaminou favorablemente a seguinte proposta. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de crédito extraordinario número 1/2026 da entidade local para a execución da segunda fase do novo mercado de abastos na vila de Sanxenxo. Segundo, expoñer a aprobación inicial do expediente de crédito extraordinario 1/2026 da entidade local nas dependencias da Secretaría do Concello, podendo tamén consultarse no tabuleiro de anuncios e portal de transparencia da sede electrónica do Concello de Sanxenxo e no portal web do Concello de Sanxenxo. O prazo de exposición ao público é de 15 días hábiles, contados a partir do día seguinte da publicación do correspondente anuncio no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra, para os efectos de que nese período se poidan formular alegacións ou suxestións que se consideren oportunas. As alegacións ou suxestións se presentarán na sede electrónica do Concello de Sanxenxo. Non obstante o anterior, as persoas físicas poderán elexir entre presentar as súas alegacións ou suxestións a través de medios electrónicos ou non. Terceiro, en caso de non existir alegacións, a aprobación inicial do crédito extraordinario 1/2026 da entidade local considerarase aprobado definitivamente. Moitas gracias, señora secretaria. Ten a palabra a conselleira de Facenda, señora Deza. Vale, bos días a todos e a todas. Alégrame facer a miña primeira intervención dando boas novas, xa que, como vos sabedes, o pasado 13 de abril aprobouse ou asinouse a liquidación do orzamento do ano 2025. Destacar que contamos con maior remanente de tesorería da historia de Sanxenxo, en concreto foron 5,5 millóns de euros. Esta cifra vale a saúde e tamén a estabilidade orzamentaria do Concello. Engadirte que este dato ten aínda máis valor tendo en conta que no ano 2025 fixéronse moitas actuacións. En concreto, 18 actuacións no Concello, todas as melloras do convenio da CUAES, así como tamén 33 actuacións feitas por Espinal de Delfín. Como ben leu a señora secretaria na proposta da Alcaldía, estes 5,5 millóns de euros que te contamos no remanente de tesorería vamos a manter sempre os criterios de prudencia orzamentaria e imos destinalos facendo unha modificación orzamentaria que traemos hoxe neste pleno, dividida en 3 puntos, e que consta de 3 millóns de euros que imos repartir en 3 actuacións de gran importancia para a vila, que van a ser as seguintes. Primeiro, imos contar a segunda fase do mercado de abastos, despois a senda do litoral do Río da Arousa e tamén a compra das parcelas sitas no lugar da Granxa Andorrón. En referencia a este primeiro punto, vou centrarme no primeiro punto da modificación, que é o mercado de abastos, a segunda fase do mercado. Neste mercado estimamos un custo de 5,4 millóns de euros que van a comprender tanto a construción do edificio como a urbanización do entorno. Previa firma de convenio que tería que facerse, está previsto que tamén outras administracións nos doten de financiamento en 2,5 millóns de euros e o Concello simplemente ten que asumir 2,9 millóns de euros que imos repartir en 2 anualidades. Neste ano 2026 imos levar 1.900.000 e no ano 2027 imos reservar outro millón. Gustaríame dicir que este novo edificio vai ser moito máis que un mercado para Sanxenxo, simplemente vai ser un edificio multifuncional, acristalado, de 5 plantas. Na primeira vai ser tamén un aparcadoiro público, que vai contar con 40 prazas de aparcadoiro. A primeira e a segunda planta estarán destinadas a mercado de abastos e un espacio gastronómico. As plantas intermedias adicaránse á biblioteca municipal, a un espacio de lectura, salas polivalentes. A quinta e última planta tamén estará destinado a un espacio pensado como espacio gourmet. En canto á urbanización da contorna, proponse manter a circulación existente
humanizar toda a praza, mellorar a accesibilidade dos peóns e tamén completando así a pacificación da Rúa de Madrid, reducindo o uso do vehículo e impulsando deste xeito o comercio e a hostelería da zona. En principio, nada máis. Moi ben, moitas gracias, señora Leza. Señor González. Moi ben. Benvido ao xogo do Monopoly do señor Telmo Punto Martín. Vamos a ver. Nós que somos o do non, nós o Bloque Nacionalista somos o do non, vamos a decir primeiro que non estamos en contra non estamos en contra de préstamos, non estamos en contra de remanentes, non estamos en contra de actuar, non estamos en contra de remodelar, non estamos en contra de construir, non estamos en contra de todo iso. O que nos parece unha barbaridade, aínda que os informes sean favorables a todo isto, o que nos parece unha barbaridade é a mentira tras mentira deste señor alcalde. É dicir, isto costanos ahora 5 millóns, ahora temos un remanente de 5 millóns e medio. Esta obra non sabemos o que vai a valer. Non o sabemos, porque aquí non entra o burato ese que montaron aí, que non é un túnel, O seu capricho levounos a un burato, non nos levou a un túnel. Non sabemos, non vai a quitar a posibilidade de os coches que crucen para o antigo cementerio, para o parque, non vai a quitar todo eso. Onde están as 40 plazas? Aquí todos sabemos un pouco de medida onde están as 40 plazas públicas. Eu entendo que a zona de abaixo do burato que vai a ser para as peixeiras, as mulleres da verdura, todo aquel que queira deixar, aparcar, servicios para... Sí, moi ben, me parece moi ben. Pero cal era o problema? E digo yo ao señor alcalde, porque usted collena un pouquiño así, pois, de refilón. Cal era o problema para restaurar esta plaza, que ao mellor tamén podía ir en outro lado, e con outros convenios, tipo Xunta, tipo Placeiros a nivel Galicia, unificala incluso e poñela en outro lado, máis accesible para todos e todas. Sanxenxo non é só para os que veñen veranear. Eu quero comprar peixe en Sanxenxo, eu quero comprar verdura en Sanxenxo, e no verano non podo. Non podo, e vou seguir sin poder acudir a este sitio. Fala de funcional. Bueno, vale. Moito cristal, moita modernidade, non ten nada que ver co entorno, non hai un plan de nada, dicen que van a recibir cartos de todos os lados, primeiro incluso se nombraban os Next Generation antiguamente, que van a vir, é dicir, que non vai salir prácticamente gratis. Temos a gran suerte que con este señor alcalde vai nos a salir prácticamente gratis. Non é así. Non é así. Cristal, eso, bueno, hai maneiras e maneiras de construir, creo que non é adecuada, aínda que poño de referencia sempre o Concello de Ribeira, que está reformado perfectamente, un concello que ten máis de 50 anos, está reformado, moi ben acristalado, pero sobre unha reforma que xa existía en formigón, está moi ben, porque implica arriba fotovoltaica, que ese calor non entre dentro. Estamos falando dun concello, non dunha biblioteca, gourmet, peixe, carne, é dicir, todos eses tipos de produtos. Non estamos falando de eso, pero sí que pode funcionar, non lle digo. 5 plantas de altura, en aceiro e cristal. Por certo, o aceiro, agora a nova ocurrencia do alcalde, cambiar a barandilla da praia de Silgar por aceiro e cristal, bueno, gustaríame velo. Que pena que o único que nos quede de Sanxenxo, a única referencia que nos quede de Sanxenxo, que nos vai a cubrir a de aceiro e cristal. Bueno, era o que faltaba. Bueno, vale, o edificio antigo non valía, necesitamos integración. Quero deixar outra cousiña clara. Esta renovación e todo este burato, como digo, toda esta plaza, nos cheira a que vai ser unha reforma como a de Peixeira, da cale as de Portonovo, os de Portonovo, os veciños e veciñas de Portonovo están moi contentos. No 27 vamos a volver a aprobar, supoño que pasará por aquí, ese outro millón e pico de euros, pero bueno, vamos a ver, sobre o remanente quería volver e con isto acabo. Vamos a ver, o remanente, cal é o motivo, preguntámonos cal é o motivo desde o noso grupo, digo yo co corazón na man, con tantas deficiencias que ten o rural, que dá verdadeiro asco, perdón pola palabra,
dá verdadeiro asco. Asco. Porque non xuntamos núcleos, porque non priorizamos, porque non asfaltamos ou humanizamos e unimos núcleos para asentar poboación, porque abandonamos todo, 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 todo. Cal é o problema? Non se poden sacar cartos de onde xa hai cartos e sempre volveremos a invertir, a invertir, a invertir. É porque non nos dedicamos ás parroquias que están abandonadas. Primeira, segunda e terceira. Esa é a categoría na que nos vamos a convertir este concello. Ahora, sigamos por ese camiño, deixemos a familia sufrir, porque non é demagoxia nin populismo. Aquí hai moita xente no concello que non chega a fin de mes. Pero, en cambio, hai un remanente de 5,5 millóns non que non se preocupa nin de acercarlle cartiños, pois, por exemplo, a Seguridade Social, na medida que poido o Concello de Sanxenxo, xa sei que non temos as competencias. Sí, non temos, gracias, Isasola, estás en todo, como se notas. Vexo que estás na Diputación, a parte de aquí. Bien, perdón, se me interrumpe. Eses cartiños son para xente necesitada, debería ser para xente necesitada. Aquí nadie dice de invertir, mantenimiento do que temos, construcción. Ahora, deixémonos de gastar cartos ao aire. Gracias. Gracias a usted. Señor Otero. Bueno, nós non cuestionamos a legalidade deste expediente, pero o que sí non estamos de acordo que alrededor dun 65% do remanente se adique a este tema do mercado. Desde un principio, nós non estuvemos de acordo. Isto non consideramos que fora unha obra prioritaria neste Concello. Saben que sempre nunca estuvemos de acordo. E agora tampouco consideramos, porque hai moitísimas cousas que demandan os veciños, no rural sobre todo, non se teñen en conta. E vostede dixo aquí que isto iba a ser financiado por administracións alleas ao Concello, e agora xa estamos máis da mitade que xa o temos que aportar ao Concello, o sea, que sale dos petos dos veciños, sin saber todavía o que vai a costar isto. Non consideramos que esta obra fose necesaria, iso deixemos desde o principio de que se truxo a este pleno este tema, e seguimos pensando o mismo. Por lo tanto, indudablemente que o expediente é lógico, cumple con todos os requisitos, en eso non podemos decir nada, pero non estamos de acordo que se adique este diñeiro para isto. Por lo tanto, nós non podemos estar a favor desto. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Señora Deza. Nada, gustaríame dicir, respondendo a ambos xa, algo que non se pode negar é que o edificio que tiñamos antes era unha vergoña. As condicións nas que traballaban os nosos praceiros non eran as máis idóneas, o edificio estaba superbello, a obra, por suposto, que é totalmente necesaria. Este novo mercado, gustaríame dicir algunhas das seguintes condicións nas que se ten que se... O sea, este novo mercado suporá tanto a nivel turístico como para os veciños as seguintes, que son, vai mellorar, como xa dixen, as condicións laborais e a comodidade dos nosos praceiros, que ao final son os nosos veciños, Prolongamos tamén o atractivo de Sanxenxo ata a zona oeste, xa que actualmente creamos un impulso comercial nesa zona, que é un dos principais atraentes, e a nosa gastronomía, contando cun novo espacio para iso na última planta. Ao final, o turismo en Sanxenxo chega hasta a metade, a zona, por decirlo así, a zona oeste ou a zona última da Rúa de Madrid está morta. Entón, isto, o que vai supoñer o novo mercado, ademais da necesidade que acabo de expoñer, é que turísticamente vai atraer, outro punto é que económicamente non podíamos poñer en dúbida que este novo mercado vai supoñer unha revalorización da zona, tanto para os locais comerciais como para as vivendas, os veciños que viven na zona, ao reducir tamén o caos circulatorio, xa que se vai humanizar toda a praza e o tráfico vai seguir por baixo, soterrado. Ademais, invita tanto a utilizalo a veciños como turistas, como acabo de dicir, no día a día, xa sexa para mercar, a xente nova coa aula de estudio
que quera ir, que se atopa en procesos de estudio, que quera ir a estudiar, celebración de posibles eventos ou degustar a gastronomía pois na última planta. Estas son pois as razóns polas que este novo mercado suporá pois unha mellora na zona para os veciños, tanto a nivel turístico como para os veciños. Por outro lado, no tema do túnel ou paso subterráneo, como nos gusta chamarlle, quero dicir que non é solamente un túnel ou un paso subterráneo, vai ser o acceso ao parking, vai ser a entrada e saída ao mercado. Recordar que co anterior mercado non tiñamos ningunha soa praza de aparcadoiro e con este novo mercado imos gañar máis novas prazas. Esta obra somos conscientes que é un longo proceso, tuvo unha elevada complexidade técnica, tamén unha gran inversión a nivel económico, pero outro dos obxectivos que cumpre este paso subterráneo é que limpamos de coches a superficie exterior, dotamos de aceiras máis anchas, menos ruido e, sobre todo, tamén facilitar a vida ao peón e creando un espacio máis seguro para os nenos e as persoas maiores. En principio, nada máis. Do tema do rural, igual é un argumento que utilizades nos seguintes puntos, pero simplemente quero dicir que de tres, por non dicir as tres puntos que tenemos hoxe ao pleno, teñen incidencia no rural. Pero, desto vou argumentar máis tarde. O sea que, en principio, xa está. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Deza. Quer dicir algo máis? Unha cousiña só, non me quero repetir. Gustaríame saber onde están esas 40 plazas. Están mentindo, aí non hai 40 plazas. Eu entendo un pouco de medición, o señor alcalde tamén, ao mellor o resto de todos nós, incluso Estrella e Adrián, non, pero entendo de medición, o señor alcalde tamén, porque é o meu día a día, non, entre outras cousas. O señor alcalde máis, ao mellor, a min faime falta o cacharriño que é un láser e mide. O señor alcalde xa mide a ollo como mide todas as obras do Concello, mide a ollo, conforme mide os cartos tamén, mide os a ollo. Agora, aí non collen 40 plazas, non engallemos a nadie. Perdón, acabo, non me corta. Se me corta, por favor. Vou explicar unha cousa, porque yo digo moitas veces... Non, explíqueme despois de acabar, por favor. Non me pode cortar. Non, eu pódolle cortar. Pódome cortar porque... Eu pódolle cortar cando queira porque son o presidente deste salón de plenos e, polo tanto, non é condición de concelleiro como vostede, vale? Que quede claro, porque eu non me gusta cortar. Pensa, estou cansado de que usted se poña ao mesmo nivel que o alcalde. Eu podo interrumpir cando eu considere oportuno. E o que lle dixen que se está dirixindo a concelleira, como usted lle está metendo un tema que é de cuentas de números, porque é técnica de Facenda, para que o entenda usted, voulle explicar eu das 40 prazas, por tanto non estou incidindo, alargando a súa intervención sin necesidade. Usted quixo ter unha segunda intervención para dicir que non lle cuadran o das 40 plazas. Ten algo máis que dicir? Aparte, diga. Sí. É para que me cortou, entón. Porque creo oportuno cortalo. Creo oportuno cortalo. Sí, claro que sí. O ROF non dice eso. Faga favor, home, siga coa intervención. Non se poña nervioso. Estou nerviosísimo. O ROF non dice eso. Vou dicir porque estou nervioso. Perdón. Porque hoxe ás 11:30 chega aquí a presidenta da CUES. Sabe quen é a CUES? Sabe quen é? Sí. É unha empresa pública do Estado español, do Goberno de España, e hoxe vamos a ter a sorte que entre a presidenta, a señora Rosa Cobo, o alcalde de Pollo e eu mesmo vamos a firmar por chamar así, na sartén de Montalvo, a recepción do emisario de 1,3 kilómetros cando era tal. Non de acordo, por iso é que non estou nervioso, estou preocupado. Entende? Por cousas importantes. Quer digo, vamos facer o lunes, o martes, o mero, digo que vamos facer. Quer vir traballar comigo mañá, máis domingo, aquí todo o día. Quere poñerse o menú para que vexo que fai o alcalde o fin de semana. Se quere ben. Ten que ser remunerado. Faga favor. Ten que ser remunerado. Termine. Que me está ofrecendo un puesto... Eu con 67 anos... Estamos ofrecendo un puesto... Estamos ofrecendo un puesto ás espaldas de... Cando fun a Mili. Veña, siga. Usted foi a Mili? Os que van a Mili... Eu fun a Mili no ano 78, 79, cando ETA mataba discriminadamente a moitos ciudadanos españoles e que ustedes ahora apoian a un señor no goberno de España. Non me faga... Entón me poño nervioso. Non me faga usted poñerme a min xa co tema. Non me saca a min o da Mili, por favor. Pero tranquilícese. No, perdone. Tranquilícese. Fun a Mili no ano 78-79. Non sei se usted nacer aínda. Vale? 78-79. Sí. Vai usted a hemeroteca, en vez de mirar tantos TikTok, vai usted a hemeroteca. No ano 78-79, que era España naquele momento. Cousa que ustedes apoian cos señores asesinos de Bildo, vale? De acordo? Bueno, non me faga falar máis. Si podo acabar, xa sacou como Bueno, sí que pode acabar xa cando queira. Veña, acabe. Non, se usted me deixa, sí. Sí, claro que lle deixo. Primeiro, tranquilícese, vamos a ver. Ese é o que lle gusta a usted para as redes sociales. Eu estou moi tranquilo, máis do que usted se imagina. Encántame isto a ti, disfruto como un meniño pequeno aquí, disfruto. E cando falo a usted, disfruto moito máis.
Tengo ego, Que non disfrute usted, que non disfrute usted. Xa verá o que lle ven encima por tengo momento. ego. Usted coídese de que o deixen ser candidato. Preocúpese deso. Pero por que está... Por que ten unha enquina comigo? Eu dígolle que si teño que ir traballar... Eu non, por favor, eu para nada. hai que dar Isto é un pouco, hoxe temos política. afortunadamente- Hai que darlle. Ahora, hai que dar aquí non ao vai a ser público que un nos pouco de pasemos... salsa, porque Non vai a ser usted- que non vai a ser que nos pasemos... Podo acabar, por favor? Vale, non vai a ser que nos pasemos coas palabras e despois hai xa que arrepentirse, porque Outra vez. vamos a ver, a Mili non, xa que sacou, a Mili non é obligatoria, que eu sepa. Debería A de uno ser, foi un fallo do señor Aznar, do meu Bueno, partido. pero Foi eso- un error gravísimo para España. Esa é a súa opinión. Sí, Ahora, claro, que vamos a pero ver, por eso digo aquí. nós estamos en contra de calquer tipo de violencia, non sei que ven o comodín ese de ETA. Ustedes están gobernando, van a gobernar agora con netos de asesinos. Ustedes tuveron un líder que montaron o seu partido que foi franquista, e aquí nadie lle bota nada en cara. Eu teño que contestar o que usted me dice. Se usted para, eu paro. O referido de antes, 40 plazas. Bien, non sei o que ten que ver a sartén de Montalvo coas 40 plazas de aquí, pero bueno. Sí, vale. os nervios, os nervios. Os nervios de... o ir a Mili, o ser alcalde, non o fai máis personas que a min. Sabe, nin o ter máis cartos que a min. Eso non o fai a usted máis persona que nadie dos que está aquí. O segundo que dixo, nin máis. Repito yo, o ser alcalde, o ir a Mili, o ter máis cartos, como puxou no seu día no Congreso, xa que saca a historia atrás, non o fai máis persona que ningún dos que están aquí. Eso quero yo recargar. Non teño TikTok. Que sale en TikTok? Non entra usted nun insulto. Non teño... Ojo, Eu usted non insultei. Bueno, non entra usted nun insulto. Eu usted non insultei. Bueno, eu aviso. Non As entra cámaras usted- están aí. Eu usted non digo insultei. que non entra usted nun Eu insulto. quero que se Teña un pouquiño tranquilice de que... respeto por a familia, vale? Unha cousa é outra cousa é unha familia, Teña Unha? cuidado con eso. Bueno, Non sei a que se refere. usted enténdeme perfectamente. Eu non entendo. Veña, Estou dicindo que o Sí, respeto. terminemos o punto, Ben. Octavio, que é mellor. 40 plazas. Vale. Non hai 40 plazas. Vale, pois xa está. Non temos previsión Moi de ben. aparcamentos disuasorios fora. Bueno, quérame cortar. Sí, claro que lle quero Vale, cortar, bueno, porque pues le voto- córteme. Veña, Córteme, veña, pues córteme. corte, veña, termina usted, señor Otero. Vale, li. Bueno, retomando o tema. Estamos de acordo de que o mercado que había non estaba en condicións óptimas, nin de sanidade, nin de para traballar. En eso estamos de acordo. Pero se pudo cometer outra obra sin esta macro obra que pensan poñer aí. Entonces, insistimos, non estamos de acordo en invertir ese diñeiro. En canto ás plazas, antes sí había plazas arriba de aparcamento, indudablemente por tempo limitadas, pero pode facer a compra e volver. Aquí estamos traballando solo. Sí, señor. Había... Pero onde había plaza? De coña. Hombre, na calle, agora non hai. En que cuidado. Ustedes apoyan que non son manicen as zonas. Menos mal que usted está ocupando o sitio dunha persona que, afortunadamente, a presidenta da Diputación, doña Carmela Silva, Non dixen corrixeu en eso. Porto Novo, cando fixemos a urbanización en torno ao mercado de Porto Novo, é a persona que estaba antes que usted, que non vou a nombrar, dixo que non podía ser, que se eliminaban moitas plazas de aparcadoiro. E a señora Silva corrige dicindo, oye, sin dar o nombre, vale, el espacio es para los peones, para los peatones, no para los coches. Vale, entonces usted me dice que quiere ter outra vez plazas de aparcadoiro. Sí, na Avenida de Madrid vai en discordia completamente con este proxecto. Non pretenda levarme por Sí, non certo levo a ningún lado, terreno. non había, pero todos os vecinos que están aquí saben, había plazas na calle. Non estamos de acordo. Non, na calle sí. lógicamente, o que ten que ter unhas plazas para a Sí, xente non que se preocupe. traballa Sí, sí. no área, porque ten que ter. Entonces, plazas públicas. ben. Estamos todo de cara ao turismo, porque realmente nós non podemos ir comprar ao mercado, sobre todo no verán, non podemos. Donde temos que deixar o coche a 500 metros, el cual, o sea, no, se hubiera sido mellor ubicar un novo mercado nun sitio onde pudera ter mellor acceso. Que queren humanizar todo eso e darlle valor ao comercio, perfecto, estamos de acordo con eso, pero non estamos de acordo que se faga esa inversión e que ahora destinemos casi o 65%, alrededor do 75% deste remanente para eso, tendo outras obras necesarias e importantes. Eso é o único que quería puntualizar
e non derivar o tema a cousas que non veñen a caso, señor alcalde. Gracias. Nada, a ustedes, moitas gracias. Señora Deza, algo que decir? Non, nada. Bueno, nada, antes da votación do punto que se falou de moitas cousas. Claro que hai 40 plazas de aparcadoiro no sótano. Vale, hai 40 plazas no sótano. Os mercados, que eu sepa, funcionan todos os días laborables de luns a sábado polas mañáns. E pola tarde está pechado, estamos de acordo? Esas 40 plazas servirán para a xente que vai á biblioteca, que vai á aula de estudios, e que vaya a outros menesteres, como pode ser na última planta, porque non vamos facer unha concesión para recaudar cartos da última planta se alguén quere poñer ali non é un restaurante moi grande, pero creo que vai ter unhas revistas moi boas. Ou ustedes querían que deixáramos os edificios da calle por eso, sin tapar as medianeras que hai todas feas duralita hacia baixo. Pero como estou convencido que os veciños van a aplaudir cando a obra estea rematada, por lo tanto, ustedes van cambiar o discurso alá a mediados seguramente do ano que ven, pero claro, a mediados do ano que ven habrá aquí outra corporación, e pode ser que o que estemos aquí non estemos ningún aquí, estén outros e farán outra cousa, pero afortunadamente se non poderán tirar esa obra, porque esa obra tira para diante igual, vale? Entonces, referente ás plazas de aparcamento non teño ninguna dúda. E referente ao que usted decía, usted sabe que está a favor, pero non o pode dicir porque, desgraciadamente, en España a política fais así uns en contra de outros. Cando hai unha cousa importante, pois eu creo que é bo para todos. Mire, a Biblia, sí, eu sei que a usted lle gustaría votar a favor, pero eu entendo a súa postura como portavoz do Partido Socialista, eu entendo perfectamente. Nós, os do grupo de goberno que eu represento, non temos ninguna dúda de que vai ser unha cousa boa para todos os veciños. Por eso a señora Deza, cando explicou ao principio de que é unha obra tamén por rural, porque dá servicio, como ben dixo usted, a calquer veciño, tal, incluso a veciños de fora. E agora voume meter coa financiación para que quede claro de unha vez. Este proxecto foi un concurso de ideas, feito, ademais, co Colexio de Arquitectos de Pontevedra, vale? Elixeuse, fíjese usted o que se elixeu, mire, para que o miren ustedes que seguramente xa o saben. E presentáronse, creo recordar, 73 estudios de arquitectura de toda España. E elixeuse o concurso, foi ganador no concurso, eu estaba, pero eu non votaba nunca, eu votaba sempre o que votaban o Colexio de Arquitectos. Eu como alcalde, para ser, digamos, neutral, vale, votaba o que votaba o presidente do colexio, que lle pode preguntar, vale, que ademais creo que o conoce ben, vale. E todos votaban e elixeu, home, pois fomos lle dar, fíjese usted o que vou dicir, que o podo dicir, e cando me dicen a quen lle daba, que non se sabía hasta aí, e fomos lle dar o mercado de Sanxenxo a un catalán, a un arquitecto catalán que foi alcalde ademais de Mollerusa, Toni Bosque aí, porque hoy págase con dineros públicos, un alcalde ademais que é independentista. Usted fíjese ben a que tivemos que dar o tal para que vexo que son os estudios o tal, vale, pero ganou porque é un bo proxecto. E non temos ningún problema, con eso, nos Sanxenxo somos abertos perfectamente, vale? Entonces é un concurso de ideas. Ben, que fixamos co concurso de ideas? Primeiro, mandámolo por así correspondía, porque eran os anos 2000, a pandemia foi no 2020, 2021, 2022, 2023 empezan a vir os famosos cartos Generation, vale? Presentamos o proxecto a primeira vez, e resulta que, claro, había outros ayuntamentos gobernados por outras ideas tal, e bumba, quedamos xustos os primeiros de últimos, o sea, se eran 50, nos quedamos de 51, bueno. Chamáronme da subdelegación do goberno, porque, oye, era moi bonito, todo moi tal, pero, oye, quedaste aí a las puertas. Bueno, para o año non presenta, para o ano volvémoslo a presentar. Bueno, tamén tal, bumba, se presentaron 60, quedamos de 61. Que casualidade sempre. Dentes que era por culpa da financiación e tal, pero o proxecto tento dar bendicións. Terceiro ano. O terceiro ano, resulta que salen os fondos e dicen que se fai un proxecto mancomunado con outro concello que teñan proxectos que non teñan, o sea, que lle sean necesarios os dous concellos, que, bueno, que gana seguro. Bueno, entonces digo, joder, que a ver como facemos e tal. Resulta que Pollo non ten mercado. Entón, Pollo non ten mercado municipal, digo, oye, facemos o convenio con Pollo, Pollo pide unha serie de cousas que enlazamos todo o Raxó con Sanxenxo para unir, porque saben que a granxa de abaixo, unha parte de Pollo, outra parte de Sanxenxo. Temos moitos proxectos, presentamos un proxecto que ustedes poden acceder a él, e Sanxenxo vai un proxecto, quero recordar que gestionaba o María Deza, ademais, e moi ben e tal, era, me parece que de 8 millóns. Eran 3 millóns para Pollo
é máis ou menos 5 millóns para nós. Non é exactamente así, porque hai que poñer, era 80%, creo, para que nos demos para que nos entendan as persoas que están aquí, os que nos están mirando tamén por streaming, vale? Resulta que presentámoslo con pollo, como non ten merencia, vai levar todos os puntos do mundo, porque os proxectos, ademais, non podían ser, non recordo, pero non podían ser inferior a 5 millóns, que era no conxunto, tiña que ser cantidades fuertes e tal. E tamén ven outra vez o mismo, saliron unhas cousas por e tal, pero resulta que como o pollo está gobernando polo PP, Sanxenxo polo PP, pois, mana, quedou o proxecto outra vez. Xa, eu enfadadísimo co tema, vale, porque nos estuveron engañando durante tantos anos, dixen, pois témonos que buscar a vida, vale. Entonces, falouse aquí de moitas cousas do rural, pero como eu estou convencido do que se vai executar todo este ano, mira, o único problema que vai a ter Sanxenxo para executar neste ano todo o que vamos a licitar é que non hai empresas para facelo, lamentablemente, porque non hai personal. E se nos están dicindo algunhas empresas, agora mesmo debe de haber 3 ou 4 licitacións no aire. E se nos están dicindo empresas que algunhas non se van a presentar. No Camiño de Castro presentaronse 2 solas, e o outro día que están agora en proceso de mirar as ofertas. Na de Dorrón, digo do Camiño de Castro Dorrón. Na de Allos, creo que se presentaron tamén 1 ou 2 na máis. Entón, estou moi preocupado, porque esta obra de 5 millóns e pico de euros que vamos a licitar seguramente no mes que ven, vale, vai a ser un problema, pero por falta de xente para facela, porque hai moito traballo, é verdad, e non se poden... Ese é o problema que vamos a ter. Polo tanto, lle quero dicir que o mercado é unha obra moi necesaria e a financiación que buscamos foi a través do remanente de tesorería. Nós podíamos meter os 3 millóns de euros todos para o mercado. Podíamos coller ahora e decidir, mira, por metémonos 3 millóns, dos 5 e pico, 2 e pico, deixámonos para pagar créditos, para cousas que hai que tal, e cumplindo a lei, como explicou a concelleira, e collemos 1,9, porque temos que facer cousas nas demais parroquias, vale? Entonces, pois espero que outras administracións, e que administración sai? Pois a Diputación, a Xunta e o Estado español. Usted vai nos apoiar para que lle pidamos algo de cartos para esa obra, porque leva unha biblioteca, unha sala de estudio, leva unha planta diáfana para ver o que facemos aí, que posiblemente habrá que destinarlo a temas da muller, pero estámoslo mirando, estámoslo valorando, vale? E vai a ser un edificio multiusos nunha zona moi emblemática que quedan para a zona esta do Concello que está, pois eso, cada vez máis abandonada. Usted pasa da calle Cesteiros para lá, do Banco Bilbao para entendernos, e cada día hai menos actividade. E no inverno, a nosa obligación é potenciar para que as persoas e os negocios que hai por aí, pois potenciaros é o que tratamos de facer. E vai ver como vai a ter moita máis actividade toda esa zona. Pois fala usted do mercado, que non hai un mercado onde ir a aparcar, non sei que. Sobra de onde ir a aparcar. Os veciños teñen 3 horas gratis todos os días aparcan en Nauta. Eu que non podo facer, o parque de Freud está vacío sempre. É un precio... Entón, o que non se pode facer é criticar a Sanxenxo cando se ti pos o compás aquí onde estamos ahora mismo e faz 500 metros arredondo unha circunferencia, estamos dentro de medio quilómetro. Se non podemos andar 500 metros de por deixar o coche, temos un problema de concepto todos. Cada vez van a entrar menos coches en Sanxenxo. Vamos a tomar medidas moi duras porque é o que estamos vendo que funciona. Ou é que resulta que en Pontevedra é todo maravilloso, dunha cidade pechada completamente, que é moi difícil o acceso, que tes que pagar para aparcarse, non tes que deixar o coche moi lexos, non pasa nada, é bonito, e aquí non. A mí me xente de Pontevedra que ten que a Sanxenxo protesta, porque aí de que non poden chegar co coche. Eu tampouco podo entrar co coche en Pontevedra. Non sei se me explico. Entendes, como ciudadano, eu entro porque teño plaza de garaxe en Pontevedra, lógicamente, que sabe todo o mundo, pero quero dicir eu que é moi difícil. Entón, que tratamos de buscar equilibrios para que a xente que ten negocios funcionen e as persoas que veñen a comprar poidan chegar co coche, etc. É o que estamos tratando de buscar. Que como temos erros, por suposto, moitos erros, pero eu creo que moito máis acertos, E non estamos en ningún momento, mire, non estamos facendo sempre as cousas de maneira, porque iso habémoslo falar outro día do que é o tema dos impostos, o que son os impostos e o que son as tasas, para explicarlle e facer unha tabla de cada concello, Porque se nós cobráramos o imposto que está cobrando Pontevedra solamente na contribución, tiñamos casi 10 millóns de euros máis ao ano. Te imaginas eso? Vale. Por lo tanto, eu comprendo que non poidan votar a favor. Eu comprendo que... Mira, atende, eu comprendo que non poidan votar a favor, porque hai que facer política e tal, pero eu estou, non solamente eu, senón estou os compañeiros, os 10 que formamos o goberno, moi convencidos de que vai a ser unha actuación moi aplaudida polos veciños. Outra cousa é poder executarla en plazo todo o tempo, polo problema que eu comentaba, que son os problemas que estamos tendo. Pero, por demais, non hai ningún problema, vai quedar ben, vale? Terminamos aquí e votamos porque temos máis puntos, parece? Vale, pois vamos á votación. Listo a votación. Moi ben, moitas
Moitas gracias. Queda aprobada con 10 votos a favor, 3 en contra e 2 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 5. O punto número 5 é proposta da Alcaldía de aprobación do expediente de crédito extraordinario número 2/2026 para o desenrolo do proxecto de recuperación do litoral da zona de Afianteira Vilalonga na marxen da ría da Arousa. Señora secretaria. A Comisión Informativa de Contas, Asuntos Económicos e Patrimonio, en sesión celebrado 21 de abril de 2026, ditaminou favorablemente a seguinte proposta. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de crédito extraordinario 2/2026 da entidade local para a execución da obra de desenrolo do proxecto de recuperación do litoral da zona Afianteira Vilalonga na marxen da ría da Arousa. Segundo, expoñer a aprobación inicial do expediente de crédito extraordinario 2/2026 da entidade local nas dependencias da Secretaría do Concello, podendo tamén consultarse no tabuleiro de anuncios e portal de transparencia da sede electrónica do Concello de Sanxenxo e no portal web do Concello de Sanxenxo. O prazo de exposición ao público é de 15 días hábiles contados a partir do día seguinte á publicación do correspondente anuncio no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra para os efectos de que nese período se poidan formular alegacións ou suxestións que se consideren oportunas. As alegacións ou suxestións se presentarán na sede electrónica do Concello de Sanxenxo. Non obstante, ao anterior, as persoas físicas poderán elixir presentar as súas alegacións ou suxestións a través de medios electrónicos ou non. Terceiro, en caso de non existir alegacións, a aprobación inicial de crédito extraordinario 2/2026 da entidade local considerarase aprobado definitivamente. Moitas gracias, señora secretaria. Señora Deza. Neste caso, nesta modificación orzamentaria, tal e como acaba de expoñer a señora secretaria, imos destinar 800.000 euros á senda da ría da Arousa, que vaise complementar con as achegas de outras administracións públicas. Conta con casi, esta senda vai contar con casi 4,5 kilómetros, os cales tamén que van estar divididos en 2 tramos, un que comeza no río Trilleiro e outro que rematará, que nace do ramal que chegará ata a iglesia e ata usos múltiples, rematará nos usos múltiples. Este proxecto de recuperación da ría da Arousa permitirá a posta en valor e recuperación do territorio dun enorme potencial turístico e paisaxístico, así como a zona ten moito valor ornitolóxico, e corrixirá tamén o erro de vivir moitos anos ás espaldas desta ría. Ademais, vaise complementar coa mellora do centro da Telleira, que permitirá a creación dun espacio interactivo que se profundizará sobre o valor do entorno, tanto paisaxístico como ornitolóxico, e albergará a sede nacional do SEO BirdLife, que é unha asociación de ornitoloxía española e unha das máis antigas de España. Nada máis. Bien, moitas gracias, señor González. Vamos a ver, por fin vamos para diante con isto, é unha deuda histórica que hai o litoral norte do Concello, pero histórica, como o Colexio Novo xa, que prometeron no ano a partir do 2000 e tardou 20 anos en facelo, en conseguir a financiación pertinente o señor alcalde, pero por fin se vai a facer isto. Non se vai a facer en 2 tramos, según en 3, me dixo, polo que falamos no Consello de Contas, é normal, no Consello de Contas, sino nas comisións, que se fagan 3 plazos, é normal, todas as obras destas características se teñen que facer en plazos. A parte de darlle o impulso á Tilleira e de darlle servicio a todo eso que temos superabandonado de toda a vida, gustaríame recalcar que podíamos aproveitar para darlle de verdad ese uso que si necesita a Tilleira, mais darlle un empuxón entre todos ao pantalán, ao non pantalán, que está eso. Podía ser unha oportunidade, unha vez tendo un paseo, orientalo de outra maneira, estou falando en constructivo, agora non me estou enfadando con usted, niñe, de outra maneira orientalo hacia que eses mariñeiros e mariñeiras teñan acceso a eso. Podría ser unha oportunidade. Despois, por último, quería preguntar, vamos a votar a favor, como non pode ser de outra maneira. Estes cartos, sí, para nós, para o noso grupo, sí están ben destinados, moi ben destinados. Quería facerlle que quedara claro aquí para os veciños e veciñas que explico o alcalde, como explicou outro día, que hai un proxecto para levar agua para o Grove, creo que vai algo soterrado debaixo da mesma pasarela. Gracias. Gracias, señor González. Señor Otero. Ben, nos valoramos positivamente este proxecto, que era unha demanda, indudablemente.
incidimos no que dice o compañeiro do BNG no tema do Pantalán, a ver se resolvemos ese tema de unha vez, que levamos anos con el, e lle damos un servicio aos mariñeiros da zona, e esperemos que unha vez que fagamos as sendas, todas estas, que lle fagamos mantenimiento, porque non só sair na foto, senda moi bonita, sair na foto, e pasado ano cheo de maleza e todo, non se pode pasar. A ver si tamén invertimos diñeiro en facer o mantenimiento deso. Non só desa, de todas. Eso é unha das cousas que nos pedimos que se faga un mantenimiento, que non só salir na foto nese momento. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Sí. Señora Adeza. Dicir que Vilalonga era unhas parroquias do rural que non contaba con actividade turística e con esta nova actuación conseguimos un novo atractivo como incremento de valor neste senso nesta vila, nesta parroquia. Esta colaboración tamén co SEO BirdLife demostra que o Concello non solamente construye, senón que tamén protexe activamente a Red Natura 2000, que é moi importante, xa que o complexo, como sabedes, o complexo intermareal Umia Grove é un dos 9 humedales máis importantes de España. Nada máis, simplemente o tema da auga do Grove prefiro que o explique o señor alcalde, vale? Que os detalles non os descoñezo, vale? Nada máis. Moitas gracias, señora Adeza. Quer dicir algo máis? Non, isto vamos a votar a favor. Vale, nada máis. Ahora, bueno, explico eu. Sí. Pero explico aquí, estou de acordo con usted. Vamos a ver. A senda litoral da Ría da Arousa, que é para recuperar toda a fachada norte do noso concello, empeza co límite con Meaño e acaba ao pasar a revolta na lanzada, onde está a rotonda da lanzada, o límite co Grove, vale? E consta de 3 partes, vale? 3 partes, o primeiro, ou 3 tramos. O primeiro tramo vai, a que anunciou antes, desde o Río Trilleiro, que é onde está o límite, onde está a depuradora que temos ali en Meaño, en Dena, vale? E vai hasta onde está o Pantalán, bueno, ven un pouco hacia o núcleo case da Arnosa, pero para que entendemos onde está o Pantalán, vale? Eso ten 3 kilómetros, creo que 100 ou así, ou 3 kilómetros 200, máis ou menos, vale? E depois hai un tramo que nace no río Barboso, chamase, non? O río que ven onde está a Tilleira, e ven, é unha senda que habrá que facer no futuro hasta a Iglesia de Villalonga, pero ahora vamos lá parar, esta fase leva hasta onde está o edificio multiusos, onde estaba a fábrica gasosa de Salgueiro, por entendernos. Todo para arriba e tal, vale? En total, eses tramos todos, xa explico a Concelleira, son 4,5 kilómetros, porque ten 1,3. 1,3 máis 3,2 son os 4,5 kilómetros, vale? Nos levamos unha opción de 800.000 e sabemos que vai ir a máis, pero temos que en outras administracións pedir para poder licitar este ano, gastar estes cartos, pero vai ir a 1 millón e algo, esos 4,5 kilómetros. Bueno, despois, desde aí da Arnosa, onde está o Pantalán, para entendernos, hasta unha das lagogas que hai, aquelas que tiñan a cerámica a campo de extraer o barro, que agora están ali moi protegidas, que hai moitos páxaros ali, hai outro tramo que debe de ser aproximadamente como de 1,8 kilómetro ou 1,5 kilómetros así, vale? E iso temos que tamén facelo o Concello de Sanxenxo buscando financiación con outras administracións. E despois, desde esa lagoa hasta xa o Concello do Grove, hai outro kilómetro e pico. En total, a senda ten 6 kilómetros e algo, desde a punta de Meaño hasta a punta son 6 kilómetros e algo. Vai a depender un pouco, se vai máis para ali, máis para aquí, porque hai que levar a consensuada cos ecologistas, co medio ambiente, etc., coa Red Natura, que aí está moi protegida, etc., etc. Bueno, pois ese último tramo, como ben explicou usted, eso o Concello xa non ten que pagar nada. Bueno, non ten nada, si ten que pagar, explico. Aí é onde temos que enlazar a tubería que se mete por debaixo do mar para o Grove, que está sempre rompendo, e o Grove queda con problemas de agua, e, polo tanto, o que pediron é de metela por debaixo da senda nosa, todo por a carretera, e levar a todo o talento. Vemos varias reunións, o alcalde do Grove máis eu, e chegamos a ese acordo. Polo tanto, ese tramo vai non pagar a mancomunidade, a través de financiación que buscará seguramente con Aguas de Galicia, coa Xunta de Galicia. Nós non temos que pagar nada, pero que temos que pagar? Temos que pagar a parte proporcional que nos corresponda da obra pola agua e tal, igual que vai pagar o Grove, Cambados, toda a mancomunidade do Salnés, vale, o sea, me explico, pero que a senda xa non a licitaríamos nós, xa licita a mancomunidade para o Grove, porque vai chegar hasta onde teñen o pozo de bombeo ali no Grove, onde se extraía antes a área. Ese é un pouco que esta obra, que eu creo que vai ser un tema importante. Eu quero dar as gracias aos membros portavoces, bueno, a todos os compañeros da oposición, porque eu creo que é bo que unha obra desta envergadura pois leve efectivamente, non polos cartos, non porque o mercado máis,
senón pola trascendencia, como que explicou o señor González e o señor Otero. É unha obra que lle vai dar un cambio importantísimo ao que é todo o territorio noso, os 43 km cuadrados, non? E, pronto, quero lle agradecer a todos o apoio. Vamos a pasar, entonces, a... Sí. A ver, sí, unha cousa... Nós tamén cometemos errores, aínda que seamos os do non, o eso. Acaba de usted dar unha bomba que, o mellor, é culpa nosa, despois rectifíqueme se me equivoco. Isto non foi o que falamos nas comisións. Que conste que ningún dos tres, fiándonos de eso, eu non me volvo a fiar de usted. No tema político. Vamos a ver. O tema, eu acabo de quedar abrallado ahora mismo. Desde a nosa depuradora, desde a depuradora de Vilalonga, hasta dice o centro sociocultural, eu pensei que a señora Decía se estaba referindo a Telleira por un posible cambio de nombre. Incluso lle podíamos poñer Celso Bugallo a esa Telleira. Pero resulta que vai para arriba un proxecto, déxeme acabar. Un proxecto, vamos a votar a favor, nos parece ben, pero que quede claro a toda a cidadanía que isto é un engaño máis. Perdón, despois rectifícame usted se eu mirei, non miramos os papeles, perdón, confiando na boa vontade, é dicir, o que tiña que ser a prioridade esencial é darlle a toda a costa, ben en eses tres tramos, a toda a costa norte nosa, de Arousa, agora convírtese en tres tramos, pero un deles para donde está o río Barbosa, efectivamente, e sigue a senda hacia Villalonga. Acabo de escoitar ben. No. Que é o proxecto que ten a Asociación de Veciños de Villalonga, que lle puxo todo na mesa. Está unida a esta, claro. Sí, vale, pero esa é o primeiro tramo, por así decirlo. No, sí, o primeiro tramo, no, vai todo nun tramo, vai desde o Concello de Meaño, para que non é, desde o límite con Meaño, hasta onde está o Pantalán, un pouco máis, hasta o Pantalán. E ao mesmo tempo, no mesmo tal, nace unha que ven desde o río Barbosa hasta Nazarco Multiusos, para que a xente de Villalonga... Bueno, decir, aclarar... Pero é todo unha, non é... Ah, vale, ese é o primeiro. Que pasa? Que despois estamos de acordo. Que vaya desde o Multiusos hasta a iglesia, sí, estamos de acordo, pero a Asociación de Veciños, en este caso o arquitecto da Asociación de Veciños que puxo todos os papeles encima da mesa para que o Concello, aí ven o asociacionismo e a Asociación de Veciños, para iso están, para botar unha man, nós con eles con nós. Ese traballo, a mitad está feito, máis da mitad está feito. Sí, xa sei que ten as súas inconveniencias, pero estará conmigo que isto non está no expediente, e se está, corríxame, e pido desculpas a todos os veciños de Villalonga, pero alégrome de que ese primer tramo vaya todo. Agora, non contábamos con isto, quería só matizar eso. Gracias. Bueno, pues nada, unha aclaración, pero non lle vexo. Ben, eu creo que é unha cousa boa, vamos. Bueno, pois vamos entonces á votación. Estamos está a votación en curso. Está, queda aprobada por unanimidade. Moitísimas gracias. Pasamos ao sexto punto, que é proposta da Alcaldía de aprobación do expediente de suplemento de crédito número 1. Aquí hai un fallo. Sí, este es el 3. Suplemento de crédito. No, los otros eran créditos extraordinarios. Ah, vale. Bien. De crédito número 1/2016 para a adquisición de terreos destinados á vivenda pública no sector do solo urbanizable número 8 do Pexou de Sanxenxo. Número 8 é Lindo Ron, onde está a Casa de Cultura. Sí, señora secretaria. A Comisión Informativa de Contas, Asuntos Económicos e Patrimonio, en sesión celebrada o 21 de abril de 2026, ditaminou favorablemente a seguinte proposta. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de suplemento de crédito extraordinario 1/2026 da entidade local para a adquisición de terreos destinados á vivenda pública no sector do solo urbanizable número 8, SU8,
do PESON de Sansenso. Segundo, expoñer a aprobación inicial do expediente de suplemento de crédito 1-2026 da entidade local nas dependencias da Secretaría do Concello, podendo tamén consultarse no tabuleiro de anuncios e portal de transparencia da sede electrónica do Concello de Sansenso e no portal web do Concello de Sansenso. O prazo de exposición ao público é de 15 días hábiles contados a partir do día seguinte da publicación do correspondente anuncio no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra para os efectos de que nese período se poidan formular alegacións ou sugestións que se consideren oportunas. As alegacións ou sugestións se presentarán na sede electrónica do Concello de Sansenso e, non obstante o anterior, as persoas físicas poderán elixir presentar as súas alegacións ou sugestións a través de medios electrónicos ou non. Terceiro, en caso de non existir alegacións, a aprobación inicial do suplemento de crédito extraordinario 1-2026 da entidade local considerarase aprobado definitivamente. Moitas gracias, señora secretaria. Señora Deza. Vale, nesta terceira última suplementación de crédito vamos destinar do remanente de tesourería 300.000 euros a adquisición da actual parcela que está anexa á Casa da Cultura de Dorrón, que actualmente utilízase como estacionamento, pero que tamén se vai destinar a outros usos polos veciños, como diferentes eventos e demais. Quero matizar que a compra desta, vamos comprar o que é a edificabilidade, é dicir, son 2 terrenos, 2.000 metros en total, 2.000 metros cadrados que son edificables e que poden ser para vivenda pública, que non se van facer aí, o que vamos facer é mantelo o uso e de aparcadoiro e darlle os servicios veciños para se queren facer eventos e festas. Esta actuación, por lo tanto, corresponde a unha demanda veciñal, a cal queda solventada con esta compra destes terreos e, ademais, simplemente manter o uso que ten actual e darlles aos nosos veciños os servicios que reclaman. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Señor González. Volvemos ao monopolio do señor Telmo Punto Martín. Vamos a ver. No Poxón 2003, no cal nós puxemos miles de alegacións, eu mismo e a familia, todos puxemos alegacións porque estaba... Bueno, sacouse este pupurri para apellidos compuestos e ricos máis da lá do Paraño. Vamos a ver, isto non é un pouquiño engorroso engañar a xente, é dicir, sí que, vamos a ver, estuvemos aquí, ainda non hai moitos meses, apoiando unha senda do litoral, cedida tanto polo SU, polo 1 e polo 8. Unha senda do litoral que vai dar moita vida tanto á área de Agra como o paso de Raxó, de Pampaído, Raxó, hacia o sur en sí e hacia Sansenxo. É dicir, todas esas... Parécenos que o de seguir ocultando, eu non vou dicir mentir, porque non lle gusta a palabra mentir, pero ocultando a realidade vai a estar na súa biografía, señor Telmo. Sin estenderme máis, hai veciños de Dorrón aquí e quero dicir, se venden os terrenos, desfacémonos de monte, de forestal, de rústico, de pulmón. Vendemos os terrenos a esas empresas supostas, IBEX 35, etcétera. Vendemos os terrenos, pasa o tempo, desarrollamos e tal, e agora compramos. É dicir, necesitamos tal, hai cesións para construir, resulta que os veciños protestan e agora compramos. Eu non entendo esta maneira de traballar. De logo, isto non é dun goberno serio. E, por último, rematar. Vamos a ver, aquí van unhas vivendas sociales, eu non sei se os veciños de Dorrón ou non están, ou mellor se están de acordo ou non están de acordo para que eles quixeran vivenda pública ou non quixeran vivenda pública. Eu vin o proxecto. Arriba, estaban, que sepan que había, de feito, o dar a carretera provincial, non sei se é unha C, se é unha N, nacional, comarcal, non sei. O dar a carretera dirección Pontevedra, collía máis alturas. Estas dúas edificacións, creo recordar, tanto en estas dúas parcelas, no S1 e 8. Non sei cal lle pertenece arriba, donde ahora mismo teñen eles todos os veciños, e sobre todo os veciños de Dorrón, donde teñen o aparcamento. Aí van vivendas sociais, de protección, do que fora, moi ben, a idea estaba xenial. Iban alturas, vale, cambiaba o proxecto por dar unha nacional, é dicir, non era o mesmo entorno que abaixo. Non sei se ustedes viron todos o proxecto inicial. Bien. Eso bótase abaixo a protesta popular. Por que?
nós, tanto en este maio pasado como no anterior, xa nos decían os veciños que ali non tiñan nada. E dice, non pode ser que non teñan nada. Pois tiñan razón. Tiñan razón. Menos mal que lle deixa a Casa da Cultura. Menos mal. Que vamos a aparcar indo para baixo, para situarnos encima da curva, queda ali un trociño que, por certo, está marcado tamén como zona de usos de concello, que queda un aparcamento para ustedes e tal. Bueno, pois, vámonos a ester en este punto, non sei se o dixen ao principio, pero non estamos de acordo con esta maneira de actuar. Sí, no, poñámonos de acordo entre todos. Moi ben. Poñámonos de acordo. Só unha cousiña máis. Si isto vai adiante, como a maioría, que sepan os veciños e veciñas que un alcalde, ben sea deste color ou do que sexa, ao quedar así no aire, isto pode ser edificado. Así queda reflexado no couso. Vale? Graciñas. Moitas gracias. Señor Otero. Bueno, vamos a ver. Hoxe traenos a proposta de un suplemento de crédito de 300.000 euros a maiores sobre o crédito que xa se aprobou nos orzamentos do 26 de 600.000 euros, non? Perdón? Que nos traen unha proposta de un aumento de crédito de 300.000 euros sobre a proposta xa que temos nos orzamentos de 2026 de 600.000 euros para a adquisición de terreos para construir vivienda pública. Dío ben claro no punto e di, ademais, que o Concello está embarcado nunha política de promoción de vivienda pública. E para cederlle os terreos, ven a Xunta de Galicia, ven que o Concello pode construir por si mismo. Vale. Ahora, estes 300.000 euros, entendemos, e o dice aquí ben claro, que é para comprar estas dúas parcelas que teñen unhas cargas entre as dúas de 650.000 euros aproximadamente, 293 unha, 600.000, para redondear. 650. Bueno, vostede dixo na comisión que eso non iba a asumir o Concello, que eso tiña que asumir as empresas, a empresa que é propietaria dos terrenos. Entón, usted compra por 300.000 euros esos terrenos. Perfecto. Ahora ben, nos xa lle fixemos aquí unha pregunta no pleno anterior. Que iba a pasar con ese aparcamiento? Que iba a pasar con esas parcelas que no proxecto son edificables? Volvinho a preguntar o martes na comisión. E usted 2 veces me respondeu: mentras nos gobernemos non se vai a construir. Mentras non gobernemos. Eso ten tela, esa resposta. Os veciños queren cousas concretas, independentemente de quen goberne. Por lo tanto, eso é unha cousa puntual aí de beneficio político seu. Eso que quede claro. Nos estamos de acordo que se adquiran esas dúas parcelas, pero cunha condición, usted teno que hoxe aquí asegurar, firmar e que costen ata. Non, eso quede moi claro. Que aí, unha vez que se adquiran as parcelas, usted vai a facer unha modificación do pexón para que eso non se poida edificar nunca. Que eso pase un anexo da Casa de Cultura para que efectivamente se fagan os eventos, sea o aparcamento da Casa de Cultura. Pero nunca se vai a poder construir aí, porque senón estamos na mesma. Mañán, usted se vai, ven outros do color que queira político, a mí me é igual. E como eso está aí, consta que se pode edificar, colle e vende eso para poder edificar. Eso non é o que quere. O que pretenden agora, usted, cando ante as protestas veciñales, o que fixo é dicir, bueno, non se preocupen que ese aparcamento non se vai a quedar aí, non se vai a quitar. Eso mo dixo a min, eu dixo en comisión, mentras nos gobernemos. Que moi, hai que coller ben eso, entre comillado, mentras nos gobernemos. E incluso me pregunta, a ver, cando cheguen ustedes ao goberno, que fan? Recorda, non, que o dixo? Sí. Vale, bueno. Entón, se vostede aquí se compromete
a que vai a modificar eso para que ese terreo non se poida nunca construir e que eso sea propiedade pública para o uso dos veciños, nos ahora mesmo lle dicimos que si votamos a favor, pero que non vamos a avalar unha cousa que queda aí no aire mentre nos gobernemos. Eso que quede ben claro. Moi ben. Nada máis. Gracias, señor Otero. Señora Deza. Simplemente dicir que o obxectivo da compra das parcelas é manter o servicio de aparcadoiro e manter o servicio público para os veciños, xa queran facer festas, eventos ou o que sexa, é dicir, mantelo. Ese é o obxectivo da compra das parcelas. O demais, por alusións directas, entendo que mellor que Sí, ahora con explico. Ramón. Moi ben. Moitas gracias, señora Deza. Gracias. Vamos a ver. Quere dicir algo máis ou quere dicir algo máis? Xa, porque ese tema teño tan claro. Sí, pero para non entrar no debate, para que quede claro que ademais hai veciños aquí interesados no tema, porque efectivamente, vamos a ver, primeiro teño que dicir que con isto, ao mellor estamos correxindo unha cousa que non se fixo correctamente no seu momento. Estamos de acordo? De feito, o Partido Socialista votou a favor e o Bloque abstúvose, vale? Bueno, non entremos no que máis dá. Non, bueno, que máis... Pero non, sí, pero se non importa, vamos a resolver problemas. Non debemos hoxe, cada máis... Vamos a ver, eu me gustaría hoxe estar aquí toda mañá, pero eu teño ás 10:30 na notaría por outro tema como alcalde. Ás 11 xa vos expliquei o que teño. Entón, eu sinto moito que hoxe non poida setar, pero todos o tiñamos o que traer aquí. Vamos a ver, que estamos a facer hoxe aquí? Que estamos a acordar hoxe aquí? Bueno, estamos a acordar de liberar 300.000 euros encima dos 600.000 que hai, que están destinados non a comprar esos 600.000 terreos para vivendas, senón para comprar unha serie de cousas que estamos negociando con eses cartos, vale? Nós, si colléramos os 300.000 dos 600.000, non facía falta traerlo aquí, podíamos facer igual, pero entonces as negociacións que estou levando outros temas que non podo dicir públicamente, vale? Porque se o digo e non teño nada amarrado, a quen estou negociando a compra vai me dicir que xa non me vende, ou que quer máis cartos, vale? Entón, por tanto, facemos a modificación. Estes cartos quedan exclusivos para eso, vale? Para cambiarlos había que vir a pleno outra vez facer outra modificación, vale? É moito máis seguro. Cal é o que pasa? Sacáronse varios temas, vale? Empezo polo final. Dice, é que ten unhas cargas da urbanización. Claro que ten unhas cargas de urbanización. Eu non teño claro, agora clarísimo de todo 100%, que mañán os chame lle dé a 300.000 e vendan por 300.000. Porque as parcelas valen moito máis, me explico? Entón, eu levo unha cantidad que eu considero que é boa para facerme coas parcelas. Oxe, non é o momento final. O momento final vou chamar aos veciños o día que me senten na notaría a afirmar de que xa son os terrenos nosos. Entón, falar moitas cousas do que saiu deso perxudica a negociación para facer o que queremos facer, que é o que explicou a concelleira, que é que eso siga sendo o que é ahora mesmo. Pero sendo o que é ahora mesmo tamén hai que melloralo, vale? Hai que mellorar todo o que é o entorno da Casa de Cultura de Dorrón. E iso vou enlazaría con outra cousa, pero eu considero que a Casa de Cultura de Dorrón debería de estar unha cousa importante no centro da parroquia, pero iso non é para falar agora aquí, no entorno da iglesia, por decirlo así, ou do cementerio, me explico? Pero é igual, vale? Esos son outros temas. Entón, o que facemos hoxe é habilitar unha partida exclusiva para iso, para poder negociar coas dúas empresas que son a Liseda e Gestilar as donas desas dúas parcelas. Son dúas parcelas, non unha parcela moi grande, pero a edificabilidade é de 1.000 metros cuadrados cada parcela deles, de acordo? Bueno, entonces, por que se compra a edificabilidade? A edificabilidade, pois claro, nós dicimos 300.000, sale o metro cuadrado a 150 euros metro cuadrado. É un regalo, me explico? É un regalo. Por qué? Porque son para facer vivienda pública, vale? E onde hai que facer esa edificabilidade? Pois seguramente no entorno, no mesmo SU8, pero hai que modificar un plan parcial e eso leva tempo, non é o momento de poñerse con eso ahora mesmo, me comprende? Cando eu dicía eso, a ver, un pouco de coña, un pouco en serio, nunha comisión, dicir, mentes eu estou gobernando aí non se vai facer nada, claro, porque hai unhas eleccións o 23 de maio do ano que ven, e non dá tempo antes a deixar eso con total seguridade. O que dá tempo é que, con total seguridade, o que deixo eu é que as parcelas son propiedade municipal. Por lo tanto, será un irresponsable o que veña a romper ese acordo. Vai a ser moi difícil. A seguridade que teño os vecinos de Dorrón é que é propiedade, por lo tanto, propiedade deles. E xa está. E non se fai facer ninguna cousa aí que non queiran os vecinos. Esa é a mellor parte. Cambiar depois, oye, pois eses 2.000 metros, para onde os podemos trasladar? Pois o S1, o 8, outros suelos que hai, ou eu que sei, hai moitas maneiras, pero non é de mirar correndo a preso. O que nos temos que asegurar, mentes poidamos e teñamos condición de forza cos que están edificando ali, é que
esa edificabilidade sea nosa, sea do Concello. Ese é o que me preocupa a min ahora mesmo. E, polo tanto, eu teño a total seguridade, plena seguridade, de poder decir aí que aí nunca máis se vai facer nada que non queiran os veciños de Dorrón ou do Concello de Sanxenxo. E iso é o que temos que estar todos, digamos, contentos. O problema é que, como ten cargas, etcétera, etcétera, son negociacións moi complicadas, moi duras, de moitas cousas que a veces se dice públicamente se perjudica, vale? Claro, un veciño ten unha finca de 800 metros, é edificable en 500 metros, pero resulta que para edificar en 500 metros ten que ceder para o camiño ou para a pista por 100 metros que lle marca a línea do plan xeral. Estamos de acordo? Quen ten que urbanizar esos 100 metros cuadrados? O veciño, verdad? Cando vai facer unha casa para ter a primeira ocupación, estamos de acordo todos que estamos aquí, verdad? Pois está igual, se tes unhas parcelas, tes que participar, digamos, no que é toda a urbanización do ámbito, que non sei se son 80, non me recordo de canto é o ámbito, há de saber agora, pero para non entrar de todo o que é a urbanización. Entón, por que é unha negociación moi dura? Porque cando se cambiou todo isto, hai unha cousa que se fixo ben en cambio, que é obligarlles a facer todo o que é a senda da parte de abaixo, para que un veciño pode ir andando por diante ao mar e poder unir pollo hasta chegar á área de Agra, todo o contrario, pois enlazalo co eixo, non me parece outra cuestión distinta. Entón, son negociacións moi fuertes e moi difíciles, porque as empresas, como ben explicou o señor González, non é o mesmo falar con calquera dos que estamos aquí tal, ou con un empresario daqui da zona ou da provincia, ou galego incluso, que falar con un señor que ten que chamar a Inglaterra ou Londres para dicirlle se lle deixa facer eso ou outro tal, ou a Nueva York, onde faga falta. Me explico, é todo moito máis difícil. O mundo está tan globalizado, están moitos terrenos de Sanxenxo, están man de fondos desos buitre, de grandes bancos e da leche, é moi difícil todo, vale? Pero eu que quero é transmitir a seguridade de que se acabou co problema que tiñamos e que teño que dicir tamén, a ser sincero, de que efectivamente a raíz das reunións que fomos mantendo por todas as parroquias foi cando descubrimos o tema do problema que había tamén en tal, porque ao principio, por que compramos agora? Porque eles intentaron meter o proxecto para edificar, porque llevan ben as ventas no que teñen xa en privado e xa queren facelo outro. Entón, temos que frenar, que esa é a preocupación. E despois, a segunda parte, como me pide usted, oye, que vamos a facer con tal? Non pasa nada, o que o Concello queira facer, é como dicirlle, ora, mire, cando nos compramos o Porto Deportivo no ano 2002, chamaronme de todo. Chamaronme de todo, cando o Concello compra o Porto Deportivo de Sanxenxo, vale? Entón, eu digo, ustedes creen que o Porto Deportivo de Sanxenxo vai a soltalo algún energúmeno que veña aquí a gobernar e que solte o Porto Deportivo, vai a ser sempre dos veciños de Sanxenxo. Iso xa é inamovible, xa pode gobernar quen sea na Xunta ou no Estado español. Quen lle vai? Porque eu xa lle pido a ustedes que se un día eu estarei diante, se vivo, estou aquí tal, e quere vender o Porto, eu serei o primeiro que me opoño a eso. Porque o Porto dalle non solamente económicamente, senón que socialmente moito a este Concello, a todos os veciños. Pero ben, é igual, pois é o mismo, o sea, nadie vai a copo de mañán vir calquera, oye, se ven aquí un tal e nos dá, e dice, joder, durante 10 anos os veciños non pagan nada, aquí te digo que se hai alguna cousa, alguna barbaridade, non? Pero bueno, non creo. Entón, é o mesmo. Ter a seguridade de que esa edificabilidade que podes ejecutar aí, pois non a vas a ejecutar. É como un vecillo que ten unha parcela de 2.000 metros, pero solamente quere ter a súa casa, quere ter xardín e pode edificar 2 ou 3 chalas máis, pero non o fai, pois é unha cousa parecida. O sea, poden estar tranquilos que se acabou o problema, a inquietud, toda a preocupación, a incertidumbre, estou de acordo con eles, tal. Hoxe, con este acordo, que vexo que han anunciado que van a votar a favor, pois eso queda perfectamente salvado. Outra cousa é a segunda parte. Oye, interesa en algún sitio de Dorrón facer esos 2.000 metros para vivienda social ou vivienda pública ou que tal? Pois mirámoslo, miraremos, pero non pode ser o momento, porque o martes vamos a firmar outra cousa, no mes de maio vamos a firmar outra cousa importantísima referente coa vivenda, e, polo tanto, eu creo que queda xa saturado. Noso que estamos luchando é para dar cobertura a esas 400 e pico, 500 familias en Sanxo que necesitan vivenda pública. Eso vamos a ter completado este ano. Non feitar vivendas, que xa me gustaría, pero estamos facendo, poñendo todos os medios, todos os mecanismos para que sexa así. E, por tanto, eu que lles pediría de verdade, o sea, de corazón, eu os digo, non ten ningún problema este tema, vale? Non ten ningún problema. E tiñamos máis propostas para tal, pero vexo que perjudica tal, porque hai moito suelo ainda aí que é público, que hai moitas cousas. E teñan en conta tamén de que aí, no seu momento, xa se recibiron, sabía ben o señor Lobato, que está hoxe aquí no público, aí recibeuse xa o 10% que se monetarizou daquela para comprar outras cousas, que me botaron en cara de que non se invertir no propio Dorrón. Bueno, pois estamos corrigindo erro, pouco a pouco, e tal é o que estamos tratando de facer. Non sei se me explico. Oye, nós estamos con outra licitación, agora non sei se está
a licitación de outra cousa do Ron do Outeiro, estamos aí a voltas tamén con elo. O núcleo do Outeiro, o sea, cousas moi gordas, tal, entende? Entonces, ben, eu non sei, pero eu creo que o tema que queda, non sei se é unha dúda, alguna cousa que me queiran preguntar. A ver, alguna cousa... Dicirlle aos veciños de Ron, si por maioría eso é o que... No, pero, a ver... No, Gonzalo, no, isto non é unha asamblea, dicirlle que o que acaba de decir, que se queden... Eu sinto moito, pero non, eu poden quedar... Que se queden co que acaba de decir usted, que eso non pasará. Que eu non vou pedir que levanten a mão, non, ele non teñe por que pronunciarse, nós representamos o Eu non povo. digo os veciños de Ron, se están a maioría a favor, eu non me refiero a eso. Que están, non vamos a abster polas medidas ou polo sistema a que levou a cabo todo isto, e se nun futuro, o que dice usted, o replanteamos e o deixamos ben claro, porque o que conta isto, por moito que se fale, usted mesmo acaba de reconocer errores en isto, aquí estamos, por veciños de Ron e por veciños de Noalla. Feito? Sí? Sí, gracias. Moi ben, moitas gracias. Sí, quere dicir algo máis, señor Otero? A ver. Sí, quería puntualizar unha cousa, simplemente. Nos votamos a favor de que se fixera a senda abaixo, que se fixera, como se reduxo a número de viviendas que se edificara, que se reduxo 90 e tantas viviendas, menos, eso é o que votamos a favor. Non confundamos os términos. Non confundamos os términos. A ver, señor Otero, que non pasa nada. No, sí pasa, porque as cousas... Non pasa. Nos cometemos erros, pero cando temos unha cousa clara, temola clara. E alégrome que vostede diga ben claro que non se vai a construir aí, pero eu, na miña conciencia, ainda non quedo tranquilo, porque me gustaría que dixera, unha vez que as parcelas as adquire o Concello, que son públicas, aí vamos a facer unha modificación puntual para que non se poida edificar en ningún momento. Pero, a ver, pero porque o está explicando mal e vai levar consigo, non existen as parcelas, existe unha edificabilidade. Bueno, pois, a ver, existe unha edificabilidade que é o que estamos comprando. Non é como cando ten unha parcela, compras a parcela que non, xa, entendemos, a edificabilidade. O ámbito é moi grande. Que ahora mesmo está asfaltada aí por... Pero é igualame, pero o que quero dicir eu é que ao mellor nese mesmo ámbito que hai que mirar, porque hai moito espacio máis público, se cuadro, ao mellor hai que facerse venda pública igual no mesmo ámbito, pero non nesa zona, non onde está tal, xa está. Entón non compramos as parcelas. O que pretendemos... Estamos comprando edificar, o sea, aí nesa zona onde está asfaltado non se vai poder edificar nada. Eso é o que queremos. Estamos comprando. Eso vai no ter o Concello, e xa está. Pero que quede legalizado, que non dependa do goberno que... Pero como legalizado? Vamos a ver. Que non dependa de quen goberne, como... Non, pero que eso... Se mañán polo que se ven aquí un señor que quere facer, pode facer 40.000 cousas, joder, pero eso depende, eso é un futurible que non ten ningún sentido. Eu o que estou dicindo é de que esa edificabilidade que se podía materializar encima do asfalto, vámola a comprar ao Concello. Por lo tanto, vaise poder seguir facendo se queres encima, pero é o propio Concello, son os propios veciños, todos estamos todos locos ou que... Vamos a ver, se a min a asociación de veciños mañán me ven cunha parcela que edificar, pero queren que se faga un aparcadoiro ou un xardín ou o que sea, claro que se pode fazer, pero, oye, se entregan a parcela será para fazer o que che pediron os veciños, por se che deran a parcela. Pois esta é unha cousa parecida. O sea, están máis do Concello, propiedade municipal, e, por tanto, nadie pode facer nada aí que non sea o Concello. Eu creo que expliquei ben. Ora, se me dice, faga rápido, cambie, métase co plan parcial a moverse. Non podemos agora. Alégrome moito que quede claro que aí non se vai a poder edificar. Non hai ningún problema, Otero, de verdade, señor Otero. Entón, conte con o noso voto. Aí me alegro. Pero que sí, a mí que sí que queda claro. Usted vai votar a favor, non? Sí, pois está, pois é moi importante, pois te verá como lle reporta votos eso. Mire, vamos a ver, entonces, este era a parte dispositiva, este último punto, o 6, agora veñen outros puntos, entón vou a ler outra vez que a proposta da Alcaldía de aprobación do expediente de suplemento del crédito número 1/2026 para a adquisición. Pero estou lendo, non vamos a votar agora. Non votamos ainda. No, está leyendo que se va a postar. É que... Bueno, destinados á venda pública no sector do ESO organizado número 8, vale? Por lo tanto, vamos a proceder á votación. Aí está, a votación en marcha. Vale, pois queda aprobada con 12 votos a favor do Partido Socialista e do Partido Popular e 3 abstencións do PNG.
Moitas gracias. Pasamos á actividade de control do Pleno. Expediente número 7. Posta en coñecemento da Corporación do Decreto da Alcaldía do 7 de abril de 2026 relativo á Delegación Especial da Consellería de Economía e Persoal a favor do concelleiro Óscar Vilar Sartajes. Expediente número 8. Posta en coñecemento da Corporación do escrito do concelleiro da adaptación aceptación da dedicación parcial correspondente á Consellería de Economía e Persoal. Punto número 9. Posta en coñecemento da Corporación do escrito do 30 de marzo de 2026 de entrada documental de adscripción do concelleiro Óscar Vilar Sartajes ao Grupo Municipal do Partido Popular. Punto número 10. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 13 de abril de 2026 mediante a que se aproba a liquidación consolidada do exercicio 2025. Posto número 11. Posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 14 de abril de 2026 achegando o informe relativo ao Plan Anual de Control Financiero correspondente ao exercicio 2026. Punto número 12. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 25 de fevereiro de 2025 de solicitude de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra denominada Plan Emprego Municipal 2026. E posta en coñecemento do acordo adoptado pola Xunta de Goberno da Deputación Provincial de Pontevedra en sesión de 20 de marzo de 2026 de concesión desta subvención. Punto número 13. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 5 de marzo de 2026 de corrección de erros da resolución do 25 de fevereiro de 2026 de solicitude de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra denominada Plan de Emprego Municipal 2026 e posta en coñecemento do acordo adoptado pola Xunta de Goberno da Deputación Provincial de Pontevedra de sesión celebrada o 10 de abril de 2026 de corrección de erros. Punto número 14. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía data 1 de abril de 2026 de solicitude de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra denominada Recuperación do Tramo Urbano Rego de Lavapanos. Plan máis provincia 2026-2027. Punto número 15. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 1 de abril de 2026 de solicitude de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra denominada Adecuación dos Parques Infantís do Concello de Sanxenxo. O punto número 16. O número 16 está repetido. É a resolución que consta no número 14. Por lo tanto, no 16 hace referencia a unha corrección de erros que non corresponde. con ese expediente. Vale. Pasamos ao punto número 17, posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 31 de marzo de 2026 de solicitude de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra denominada Urbanización da Rúa Aparicio Vilar e Rúa dos Grupos Escolares en Vilalonga. Punto número 18, posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 1 de abril de 2026 de solicitude de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra denominada Ampliación da Senda Fluvial de Dorrón. É outra cousa máis. Punto número 19. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 1 de abril de 2026 de solicitude de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra denominada Urbanización do Núcleo Rural do Outeiro en Dorrón. 800.000 euros. Así como posta en coñecemento da Resolución da Alcaldía de corrección de erros. Punto número 20. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 31 de marzo de 2026 de solicitude de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra denominada Mellora da Accesibilidade na Praza Manuel Cortés, en Bordóns. Punto número 21. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía data 1 de abril de 2026 de solicitude de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra denominada Mobiliario Urbano. E non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Sinto hoxe non poder así de tal do mato porque non... Alegro-me de que a vosa deriva esa que tenta no resto de España ou xa hai unha vítima máis de violencia machista. Que pasou? Unha vítima máis de violencia machista que non vos unades a violencia interfamiliar, que siga sendo asesinatos de animales. Gracias. Non sei iso.